Algo fundamental no orden da cultura e no orden do ensino. Todo iso remata. Todo iso, dunha maneira case como un pesadelo, imponse como un cambio rotundo, dramático, drástico, da noite para a mañá. Saquease a editorial Nós, fusilase o seu director, pois a moitos galeguistas xa sabemos o que lles pasou, non? Foron paseados, outros tiveron que exiliarse, e temos o caso Castelao, temos o caso de Luis Seoane, de Emilio Pita, de Lorenzo Varela, de Ramón de Valenzuela. No ano 36, bueno, pudo salir para Lisboa, donde embarcou para Buenos Aires no ano 36, e eu quedeme aquí, pois claro, hasta que pudera ir tamén. Luis Seoane sabe que coas dificultades propias da distancia, que veñen dadas pola distancia, el, pois, de repente, ten en riba das súas costas esa responsabilidade, asumia e leva adiante. Esa é unha idea que aprende con Axel Casal, curiosamente, non? Cando nesa tertulia e demais, el se encontra da tremenda e alta misión que está a cumprir unha empresa tan familiar, tan mínima, tan humilde, non? Pero que é importantísimo. De tal maneira que el, cando chega a América, ca imaxe na retina aínda da queima de libros, e inmediatamente ve a relación co mundo do libro que ten todo isto, non? É dicir, que como se pode visibilizar, sin grandes medios económicos. Partimos para América en caminos muy distintos. México, Chile, Venezuela, Uruguay y Buenos Aires. Nuestro poder creador, nuestro poder que teníamos ya desde nuestra Galicia, en periódicos, en revistas, en editoriales, en función pública de creación, en el amor hacia el pueblo, se iba a convertir en una realidad aquí, en el exilio. Aquí na Argentina, as autoridades de aqueles tempos non eran moi simpáticas para nós. Pódese decir, é así, é dicir, non era unha cousa de acosamento, pero tampouco era de simpatía. O Centro Galego tiña unha función, a Federación de Sociedades Galegas tiña outra función, a máis tardar os centros provinciales tiveron outra función. O Centro Galego tiña xente, coido que intelectualmente de moita valía. Un deles era Rodolfo Prada. Prada, en el año 38, cuando se producen las elecciones en el Centro Gallego, participa en la lista celta y se convierte en secretario del Centro Gallego. Y ahí él es el que pone a un exiliado que había venido en el 36, que era un personaje creo que irrepetible en la historia de la cultura gallega y en la cultura argentina también, que era Luis Seoane. Y él es el que pone a Luis Seoane como director de la revista, y hay 5 números de la revista donde aparecen unas tapas de Seoane. O 30 e tantos % do exilio galego vai a Buenos Aires. É dicir, que
o 50% repártese 30-20 aproximadamente entre Bos Aires e México. É dicir, que cal é a razón de ese atractivo que xente? Son moitas e moi importantes, pero fundamentais. Un idioma que entenden, é un mundo societario moi asentado, importantísimo, que lle sirve de base económica e de acollida cordial. É dicir, son fundamental. Os centros galegos cumplen unha función esencial e fundamental. Teñen un público que a través da prensa societaria eles atopan ali un camiño doado, non? Desde o primeiro momento. O exilio republicano que vai a Argentina, claro, ten a referencia de Castelao e do galeguismo, non? Que non o ten México, por exemplo. Por eso Argentina é a capital do exilio galego, sen dúbida. Centros provinciais que se fundaron nos anos 40, justamente nun momento onde Bos Aires, Argentina, estaba recibindo galegos e galegas nunha época de silenzamento da cultura galega e do idioma, do pensamento político e o asociacionismo que houve nesa época cumpría con determinados obxectivos que inciden en difundir a historia, a xeografía, os costumes, as ciencias e as letras de Galicia, como desde un punto de vista da cultura universal. Os provinciais tamén tiñan as súas propias publicacións periódicas, por exemplo, o Centro Orensano, que tiña el Orensano, despois tiña o Gallega, o Lucense tamén, xornais que se facían tamén eco das publicacións, incluso ás veces publicaban capítulos para fomentar a súa lectura, ou a súa compra, ou o seu préstamo. O primeiro capítulo do Sempre en Galiza foi publicado en El Orensano. Estamos en la Federación de Sociedades Gallegas, a la cual pertenezco y pertenecemos todos los gallegos del exilio. Esto es un templo gallego. Aquí se han forjado hasta leyes fundamentales de nuestro pueblo. Por aquí han desfilado y aún están vivos muchos compromisos de la quinta provincia. Aquí vivió y dejó su mejor obra Eduardo Blanco Amor, dirigiendo el periódico Galicia. La presencia republicana en la Argentina fue muy fuerte. El libro A Gaita Falare tiene 3 partes. La primera es el recuerdo de esa Galicia, y después vienen las otras partes de las maldiciones al régimen, de la tragedia de las muertes, de los hijos muertos, de los pueblos destruídos. Estamos no ano 37, 38, e aínda están as feridas, aínda hai ruído de bombardeos. Nese momento toma unha actitude militante, agresiva e lóxicamente de denuncia. 13 estampas de la traición. Un álbum duro políticamente. Homenaje a Lorca. Acaban de asesinar a Lorca. Lóxicamente, fanlle unha homenaxe universal, porque aí participan Neruda, grandes poetas. A Gaita Falare, que el ilustra Castelao e Colmeiro, reúnen 3 ilustradores galegos de Rei Baltar. É outra obra de denuncia. Ao pouco de chegar, de chegarnos, pois chegou, arribaba Castelao coa súa muller, con Virxinia. Castelao foi a figura realmente aglutinadora de toda unha parte moi importante do exilio. Era un home realmente entrañable. Empezou a traballar nos primeiros tempos da súa chegada na editorial Atlántida.
él facía para unha colección de libros juveniles, facía todos os dibuxos. Y ahí recibieron en el año 40 a Castelao, que llegó a la Argentina como exiliado a instancias de Prada. Y Prada fue el que llamó a un abogado que se llamaba Aparicio, que tenía relación con el presidente de la República Argentina, que era Ortiz, hecho un decreto por el cual permitía la entrada a la Argentina de los vascos exiliados. Estamos hablando del año 40, en el 39 termina la guerra y era un contexto bastante difícil para esta gente que salía de España, y por lo tanto el Centro Gallego manda una protesta al gobierno, ¿por qué los vascos sí y los gallegos no? Hacíase todo, sempre que había algún acto republicano, ali facían un acto republicano. Todo que fora de izquierdas estaban metidos en todo e facíase todo. Ás veces tiñan que ter cuidado porque as autoridades argentinas perseguíanos tamén, porque estaban facendo, claro, unha loita que era de izquierdas, non? E o goberno argentino era naquele momento parece que é unha ditadura, non? Ou senón os presidentes eran todos moi moderados tamén. Eles, desde o exilio, desde a liberdade que lles dá os países de acollida, que é necesario, repito, darlle continuidade a ese discurso. E van facer, milagrosamente van facer. E aquí hai dúas figuras fundamentais, unha que representa o espírito do pensamento anterior e da acción política anterior, que é Castelao, e despois hai outra figura máis que é a de Luis Seoane, que representa ese home que se decata da situación, da dificultade do momento e, sobre todo, da necesidade de iniciar unha acción que paliase esa situación, ese discurso, esa situación de discurso interrumpido. E van a conseguir dunha maneira asombrosa, admirable. Este traballa nun editorial comercial, traballa nun editorial Atlántida moi importante xa naquele momento, e, lóxicamente, non era bo emparentalo con outras iniciativas privadas, políticas incluso, que lle impedirían pois, aparecer como director dunha editorial. Dieste trae a lección das misións pedagóxicas, que reparte libros, que ten unha misión educativa popular, etc. Entonces, Dieste ordénalle todo un pouco ese caos da oferta comunicativa e libresca que lá falle 4 coleccións. Ademais, 4 coleccións con un formato que é o mesmo das misións pedagóxicas. Formato pequeno para nenos, tapa dura para que non se desfaga o libro, ilustrado moi discretamente, pero con gusto artístico. Quen ilustra estes volumes? Entre os galegos, Seoane, Castelao máis de 26 libros, Colmeiro. É curioso que unha colla El tonelero de Nuremberg, adaptación de Rafael Dieste, ilustración de Castelao. Cuando en el año 1940 iniciamos con Luis Seoane y Lorenzo Varela una alta cumbre de publicaciones gallegas en nuestro idioma, cuando aquí, desde Buenos Aires, teníamos que dar un alto ejemplo, que nuestro exilio no iba a ser solamente de palabras, sino también de acción, de hechos, fundamos la mejor editorial que aún perdura de América. Sus primeros libros eran 2 libros de Galicia. Uno del pasado, un libro de Rosalía de Castro, Orillas del Sar, y un libro contemporáneo de Rafael Dieste, Rojo, Farol, Amante. Es decir, nuestra labor no era solamente de recordar el pasado, no, sino de construir el futuro, unir el ayer
con Eloy. Los exiliados gallegos aportan la idea de que es importante la literatura. Ellos son los que empiezan acá a reactualizar, porque hasta ese momento que llegaron en la post-guerra civil, empezaron a llegar acá, no te olvides que las editoriales eran 2 o 3, pero vino después un señor López Leuzás y formó Sudamericana, otro Gonzalo Lozada formó Lozada, otro que se llama Medina Campos que formó MC. Entonces todos los españoles exiliados fueron, por suerte, gente que se incorporó a la cultura. El correo literario no era popular desde el punto de vista así masivo, pero llegaba no al mundo intelectual, sino a todos los interesados en la cosa cultural. Argentina, na década dos 30, publicaba aproximadamente 700 e pico de títulos ao ano, e que no ano 42 chegou a publicar 30.000. Cal é a causa? O nazismo levou ao exilio a quen? Grandes artistas, grandes galeristas, grandes editores, etc. Simbólicamente, quen representa este? Hermelín, que xunto con Atilio Rossi, o de Mussolini, outro de Hitler, e Seoane de Franco, é probablemente a gran triloxía do mundo editorial argentino. Trasladouse a Argentina moi especialmente, a outros núcleos tamén, pero Argentina acolleu. A través de quen, sobre todo? Da colonia xudea. Nunca falamos da importancia que tivo en Seoane no libro galego. En Seoane o libro galega o centro hebraico de Bos Aires. É certo que os artistas galegos e os escritores galegos do exilio non son illas no Bos Aires daquel tempo, todo o contrario, son xente que está moi vinculada aos sectores máis abertos e máis dinámicos da intelectualidade argentina do momento, moitos deles moi amigos e mesmo compañeros de aventuras e de iniciativas e de colaboracións. As revistas que dinamizan os escritores galegos, especialmente Varela, Seoane, Arturo Cuadrado, son revistas abertas ao ámbito da cultura latinoamericana en sentido xeral e Argentina en particular. Hai casos espléndidos desa colaboración, o caso de Correo Literario, por exemplo, unha revista que representa o espírito do máis moderno da cultura da Argentina daquele momento, é promovida por Varela, Seoane e Cuadrado, e expresa moi ben esa fusión, esa visión, esa retroalimentación que se produce entre os intelectuais galegos e argentinos. Por un lado, moi integrados no que é o ámbito da cultura no país de acollida, pero por outro lado tamén queren complementalo ou non queren esquecer esa actividade. Na actividade editorial deles vese perfectamente iso. Hai un ámbito de actividade editorial no que Luis Seoane ten un protagonismo especial que se desenvolve tanto na cultura argentina como no plano universal, e outro aspecto que na mesma altura, na mesma nivel de proxección e sin ningún tipo de guetificación, se produce o desenvolvemento da cultura literaria galega na Argentina, que naquel contexto da cultura de resistencia, evidentemente. No ano 42, a finais, en novembro do 42, asinan un contrato con quen? Cunha imprenta familiar galega, de orixe galega, Imprenta López, fundan Nova, Editorial Nova. Editorial Nova ten as mesmas coleccións e a continuidade. O sea, Hórreo e Dorna, un máis ben especializado en poesía e o outro en prosa, en ensayo, é unha revista de mar a mar. Eles collen Nova é unha sociedade que o 60% é de López, que é o impresor, e o 20% Cuadrado e o 20% Seoane, cunha cláusula que permitía que exercera de xerente
e de secretario executivo e director, con remuneración Arturo Cuadrado. Arturo, inmediatamente, dúas coleccións. Pomba, Camiño de Santiago, unha poesía, outra máis ben prosa. As edicións de unha e doutra, máis ou menos, encaixan con respecto ao paralelo. A revista de Mar a Mar, Correo Literario. É unha etapa esperanzada, pero é unha etapa que xa contempla tamén a Guerra Mundial e a perda de como non se cumplen. Inmediatamente inicia esa Guerra Fría, empeza a ser recoñecido o franquismo nos organismos internacionales, cos pactos con Estados Unidos, toda empezan a tomar conciencia de que son perdedores, de que non están nunha sala de espera, que están nunha sala de estar. Aí ven ese esmorecemento moral, intelectual. Estamos aquí en este templo que é o Café Tortoni, que é un templo do exilio. Acá se reunían todas as tardes a tomar café os exiliados Dieste, Cuadrado, Seoane, Baltar, Elpidio Villaverde, un sinfín de exiliados galegos. Procuraban facer unha transformación en Galicia. As dúas grandes figuras intelectuais do exilio galego en Buenos Aires foron Castelao e Luís Seoane. Figuras moi distintas. Castelao tivo unha grandeza que ao mesmo tempo era limitación. Castelao sabíase que era a representación do galeguismo. Do galeguismo nun sentido un pouco ortodoxo do Partido Galeguista. E, tiña que coidar os seus xestos. Seoane, que só tuvo un carné na súa vida, ten no dito do Partido Galeguista, Seoane non tivo inconveniente en ser compañeiro de viaxe dos comunistas, porque Seoane sabía que non se podía facer nada sen o Partido Comunista, e menos contra o Partido Comunista. E na tertulia do Tortoni había comunistas como Lorenzo Varela, como Rafael Alberti, e había persoas que non renegaban do comunismo, como Rafael Dieste, e había persoas moi próximas ao universo comunista, como Antonio Baltar, figura extraordinaria e admirable. E o que Seoane fixo, por iso incluso que chamamos a cultura galega, a cultura literaria galega formulada en idioma galego, fixo máis que Castelao. Porque Castelao fixo a súa obra, e está ben. Porque Castelao tamén era moi consciente de que tiña que medir os seus xestos, era algo así como o presidente simbólico de Galicia, e tiña que medir os seus xestos. Seoane non, Seoane estaba un pouco fora dunha ortodoxia, e tiña que, en todo caso, poñer un pouco de freo aos seus entusiasmos, únicamente. Aos exiliados galegos empezaron a unirse unha serie de xóvenes escritores que compartían probablemente ideoloxía de esquerdas e probablemente esa visión hacia o futuro, esa necesidade de anovar en calquer campo non só literario, en calquer campo cultural, e supoño que encaixaron moi ben, é dicir, os que saíran e os que estaban ali, os máis novos sobre todo. E aí, claro, Julio Cortázar, mediante a amizade que tiña con Dieste, entra nesa tertulia, donde se fraguaron multitude de iniciativas, xornais, editoriais, casi sempre no ámbito da cultura. O primeiro relato que publicou o fixo nunha publicación dirixida por Seoane Cuadrado, que era el Correo Literario. Titulábase La Bruja. Pensando que en calquera momento de aquí podía
fallar e volvíamos todos outra vez pensando na volta, cando voltásemos, non? Porque mentre nos acabou a Guerra Europea sempre tiñamos esperanza que ao terminar a Guerra Europea quitasen a Franco tamén. Entón todos facían pensando en eso, na nosa volta a Galicia, na nosa volta e facer de novo todo o que se pensaba antes de que viñera a guerra, non? Eso era o que pensaban eles, pero non foi así. Tivemos que quedarnos moitos máis anos ali por causa disso. Que inicia, lóxicamente, esa outra etapa. É unha etapa na que se instalan no exilio, que saben que a súa loita deixa de ter operatividade inmediata na natureza política e convírtese nunha loita moral. Non volvemos, mentre estea a ditadura, seguiremos denunciando con a nosa postura de alonxamento, denunciando, é dicir, aí empeza outra etapa que é Botella al mar. Botella al mar tamén quere expresar ese azar de xente perdida. Hai toda unha filosofía nos propios nomes das editoriais, non? É dicir, e a prova é que Maruxa, dunha maneira moi intelixente, cando publica un libro póstumo, Seoane, Lorenzo e Cuadrado, ponlle un título, un pé de imprenta de Hombre al agua. Sigo ya en mi labor literaria en América, nace Mi soledad imposible, con un magnífico y heroico prólogo de Lorenzo Varela, iluminadas ilustraciones de Seoane. Apareció no hace mucho en Galicia la 5ª edición. La soledad es imposible. Nosotros no somos hombres de soledad, no, somos hombres de convivencia, de lucha. Fueron creadores de varias editoriales, y eso no lo hace cualquiera, ¿no? No en provecho propio, o sea, para hacer su obra exclusivamente, todo lo contrario, para descubrir nuevos valores. Vos ves que la mayoría de los trabajos, por ejemplo, la que más ediciones hizo de sus editoriales fue Botella al mar. Bueno, ¿cuántos tipos que en aquel momento no eran conocidos descubrieron ellos, los apoyaron y los ilustraron? Hay pocos libros de esa época donde las tapas siempre eran grabados originales de Luis. ¿Te das cuenta? Yo tengo ahí los 2 libros de tapas, con las reproducciones de las tapas, ¿sabes? Y eso es un aporte muy grande. En el año 1950, con la creación de Ediciones Galicia, de parte del señor Luis Seoane y Rodolfo Prada. Fueron los que impulsaron a crear este sello editorial, y a su vez podemos hacer mención de títulos Catedrales Gallegas, Danzas Populares Gallegas, Romerías Gallegas. Todos los títulos, como se verán, estaban relacionados en promover la cultura de Galicia, en hacerla conocer, más bien. Dirixiuse a min para que eu enviase desde aquí unha crónica semanal que titulaba Galicia cada 30 días. E entonces mandaba cun pequeno editorialillo e con unha información socioeconómica, cultural e artística do que estaba acontecendo no país, para que se tuvese coñecemento ali do que ocurría. Despois a amistade con Seoane mantívose firme sempre. Cando fui a Buenos Aires en 1954 estuvo continuamente comigo, e cando creou Galicia Emigrante pediume colaboración. En Galicia Emigrante está chea de notas anónimas feitas por min, de datos iconográficos tamén por min, e incluso de artículos, etc. De maneira que Seoane, a parte destas razóns, era un artista completo en todos os ordes da cousa, con unha grande personalidade, con un sentido de conciencia do país e de proyección universal, e, ademais, consustancializado coas novas correntes de arte que se producían en Europa e no mundo. Cando eu cheguei acababa de morir Castelao, pero estaba Luis Seoane, estaba Blanco Amor, estaba Rafael Dieste, estaba Lorenzo Varela, estaba Núñez Bú, Antonio Baltar, Lois Tobío, en fin, o mellor que verdadeiramente había ali. Entonces,
con eles se verdadeiramente serviron de raíces para o pensamento do laboratorio de formas, porque esa xente pensaba que facemos se podemos volver outra vez a Galicia. Levaban moitos anos xa no exilio, pero vivían todos ca ilusión de poder volver a Galicia. Que facemos? Entonces se discutiron cosas entre eles, conmigo tamén, discutimos cosas, e se chegou a conclusión, se chegaron todos a conclusión, chegaban facilmente, de que o que había que facer era recuperar memoria histórica en Galicia. Porque, igual, por unha serie de razóns do franquismo, pois machacaron todo, Pero o que fai polo libro galego, bueno, isto é unha xesta, xa na época de Castelao, e o que segue facendo polo libro galego despois de Castelao. Existe o libro galego porque existe Luis Seoane. Cando aquí non había libro galego, porque Galaxia empeza a publicar libros no ano 51. E xa cando non ten moito sentido publicar libros galegos acá, alá porque aquí xa se publican bastantes, bueno, hai un momento en que el funda a editorial Citania porque, claro, hai libros que aquí son impublicables. É significativo que a Esmorga, prohibida aquí, se publique en Citania. Ou logo, un libro que xa non foi prohibido aquí porque sería suicida presentalo, non agardei por ninguén, que é sobre a Guerra Civil de Ramón de Valenzuela, públicas en Citania. O sea que Seoane sabe estar en cada momento ao servicio do libro que hai que facer, para aquela comunidade que é moi grande, pero sobre todo para que cheguen aquí. Seoane era unha mescolanza. Eles chamábanlle gallego-argentino. Os argentinos decían, che, gallego-argentino, decíanlle, porque sabían como sentía Galicia e como todo facía por Galicia, todo, absolutamente todo. Calquera cousa argentina convertía nunha cousa galega. E todo o que se fixo na Argentina buscáballe os seus orixes feitos por galego. Todo atopaba cousa de galegos, non? Cando encontraba unha persona argentina que a lle interesaba, encontráballe sempre un descendiente galego. Chegaba hasta o último e dicía, de onde eres, de Dorantes Paz, tes favos, si tú tienes sangre gallega. No caso de Maruxa, de Carmen Muñoz, de Carmen Antón, digo, de mulleres así, de Maribibia, ainda que é posterior, non? Isto moi significativa e moi importante, non? Distinta en cada unha delas, probablemente, igual que é distinto Seoane de Gori Muñoz, non? Maruxa era a que lle facilitaba todo a tal. Ela compraba as telas, compraba os marcos, isto era a que llas preparaba, é dicir, porque sabes que Seoane utilizaba cores moi planos, entonces había un tratamento tal en blanco, en pastar, todo eso, que é un traballo artesanal e demais, que ela lle evitaba e enmarcaba as telas, cunha serie de claves curiosas, non? É dicir, que, por exemplo, decíalle que el sempre pensando en Virte, fíxate o que é a vida, non? Isto que decíamos dos soños, da sala de estar, decíalle, Maruxa, ponlle moito, deixa unha marxe grande en cada lado para que despois, se algún día temos que trasladar toda esta obra, non se dañe as bordes da pintura, así é capaz de identificar. Maruxa, cando a chamaban para, de alguna maneira, certificar que era obra de Seoane, miraba o cuadro por detrás, o primeiro, decía, se non ten isto que o fixen eu, xa non é. Date conta a sutileza, non? El pensando en regresar e que a súa obra viñera para Galicia. Maruxa, lóxicamente, facendo toda unha labor fundamental de intendencia de todo tipo. A década dos 50 foi fundamental para a cultura galega en Buenos Aires. Ali fundase 3 ou 4 emisións de radio, xa viña de Recordando a Galicia, de Morixa Boga, para ali créanse a que funda Tacholas, a que funda Luis Seoane, que tiña o mesmo nome da revista, Galicia Migrante, fundase a revista Galicia Migrante,
Ali celebramos o ano 56 o primeiro Congreso de Emigración Galega, que fora unha idea de Castelao. Castelao deixara dito que había que conmemorar o centenario do banquete de Conxo. Non dixo que fora cun congreso, pero conmemoralo en grande. E de alguna maneira, pois, o congreso está conmemorando ese centenario do banquete de Conxo, inspirado nesa idea e nesa suxerencia para nós, nesa orde, nesa directiva de Alfonso Castelao. Estábamos creando Galaxia Editorial. Aquí podemos facer unha especie de instrumento e entonces dixemos, bueno, que vamos a facer? Donde hai libertad para isto? Eu era abogado, no Código de Comercio, que hai unha lei de sociedades anónimas e todo, e facemos un... Debo de ser das primeiras que fixeron este sentido en España. Foi o que nos fixo pensar que isto era a maneira de mentalizar. De feito que pudemos meter todo o posible. A Gómez Román foi unha especie de presidente que era o secretario xeral do partido, aquí un home realmente extraordinario. Hai unha serie de figuras para acompañar a toda esa serie. Otero Pedrallo foi o presidente, era o presidente de Paco de Reo, que había sido secretario xeral das Mozades, foi o secretario primeiro desto, hasta que o detuveron unha ou dúas veces. Eu fui o conselleiro delegado. En el año 52 o 53, Rodolfo Prada, Manuel Puente, Valentín Fernández, Pepe Rodríguez, Fernández Prol, Santos Blanco, Corbacho Monteagudo y tantos otros resolvemos refundar el Grupo NOS. Refundar el Grupo NOS era tener de alguna manera como referente un grupo de patrióticos que se iba a dedicar a tres cosas: a mantener viva la esencia de los postulados de Castelao, a editar todo lo que se pudiera editar para que de una u otra manera llegara a Galicia y a sacar un periódico que mantuviera informada a la gente. No olvidemos que estamos hablando de los años 50. Con los adelantos de la tecnología actual, eso parecería una cosa que hay que decir, pero en aquel tiempo no había otra manera que recibir información desde Galicia y proyectarla en alguna publicación, que en este caso era el Correo de Galicia. Pues se buscó a la ayuda a escritores, a editoriales, a eventos importantes. Hizo el Congreso de la Emigración en el año 1956, editó la Historia de Galicia, que en un principio pensaban ser 9 tomos y que, bueno, quedaron en 3. No noso ano 57, Anisha e eu fundamos en Buenos Aires Follas Novas. Follas Novas, o sea, unha organización que levaba o título dese libro fundamental de Rosalía. Follas Novas funciona no noso fogar, é unha distribuidora, a primeira distribuidora que houve en América, a única que houve do libro galego. É dicir, nós xuntábamos o que se publicaba en Galicia, o que se publicaba en diferentes editoriais de Francia, de México, de Chile, e o que se publicaba en editoriais españolas, Aguilar e outras, xuntábamoslo todo e distribuíamos o libro galego en América, nas institutos de Argentina, para xente da Argentina, e tamén para outros países de América. Fixemos exposicións en Caracas, en Montevideo e en Buenos Aires. Ben, pois quedaban daquela, aos poucos meses de fundarse Follas Novas, quedaban 200 e tantos exemplares de Sempre en Galiza, nos fondos do Centro Ourensán, así nos fondos que editora As Burgas. Comprámoslos e distribuímoslos clandestinamente en Galicia por diferentes vías. A maior parte utilizando viaxeiros, utilizando envíos desde Francia, utilizando remitentes diversos, e os últimos que quedaban a través dun amigo, dun representante dunha distribuidora mexicana, que tiña moi boa conexión co mundo da República, cos republicanos que había aquí, coa xente que estaba, por suposto, en desacordo co franquismo. E así foi como tamén creo que contribuímos a crear conciencia en Galicia, con Sempre en Galiza, porque cada un souben moitos anos despois do destino de algún exemplar. Algún deses exemplares recorreu máis de 20 ou 30 mans. Quer dicirse que foron miles os que leron a partir daqueles 200 e pico exemplares. Nunca escutei falar de nada que tuvera que ver coa historia do país,
e menos con os seus símbolos representativos ou as súas figuras senlleiras, non? Eso para min veu por outras vías, veu por este shock que recibín aos 14 anos, que foi cando tomei consciencia, despois por la preocupación por decir, bueno, este país ten que existir na historia, aquí nos están mentindo, nos están ocultando, e o primeiro grande información que eu teño na mão sobre a existencia de Galicia ou sempre en Galicia, pero xa con 19 anos, que circulaba moito unha edición que viña de Argentina, era un libriño así pequeno, e que, claro, cando ti leías aquelo, entón xa iban tomando forma as moitas cousas que ti pensabas sin ser capaz de poñelo en sentido discursivo ou perfeito. Por entón, Ramón escribeu a súa primeira novela, Non agardei por ninguén, que foi editada por ali en Bos Aires, e seguimos pois ali na Federación. Bueno, despois empezamos a facer tamén teatro. Bueno, en primeiro lugar, Ramón empezou con Blanco Amor, con Seoane, con Alberto Vilanova e todo iso, a fundar a GEA, que era unha agrupación de escritores, intelectuales e artistas. E dábanse clases de... Ramón daba clases de xeografía galega, Blanco Amor de literatura, Alberto Vilanova de lengua, en fin, tiñamos repartido así cada unha destas era en un centro galego, non? Por exemplo, Ramón no centro pontevedrés, tamén Eduardo tamén estaba no centro pontevedrés, en fin, para que máis ou menos todas as asociacións puideran participar de todo este traballo que se facía, sobre todo cara aos fillos de galegos. E en América estaba, pois, Dieste, Luis Seoane, todas aquelas xentes que tamén ali traballaban a prol da cultura galega, pero tiñan unhas ideas tamén políticas, a veces parecidas ás nosas, ás veces en contra, pero indudablemente o traballo noso e o deles foi fundamental para isto que estamos hoxe vivindo. E para nós, o traballo que facían eles hubo un intre en que era a nosa esperanza. Porque unha cousa é que non estés de acordo en cousas concretas e outra cousa era que non considerásemos a esos como os nosos mestres. Eu recordo cando falábamos con Abraira ou con aquelas xentes que eran para nós as xentes que vivían en liberdade e moitas xentes foron ali, eu non, pero recordo García Sever, meu sogro mesmo, Baltar, Don Ramón, Paz Andrade, moita xente habían ido a estar en contacto con eles para seguir esa laboura que eles sostiveron no exilio. Hai unha carta moi importante de Seoane, xa debe ser o ano 68, a Díaz Pardo, e dille el: acabo de aceptar ser numerario da Academia Argentina de Belas Artes, que é a máxima distinción que hai ali artística a nivel institucional, soamente por rencor hacia unha Galicia que non recoñece o que levamos feito. Falan plural por Lorenzo Varela e Cuadrado, publicado máis de 100 libros, editado Galicia Emigrante, editado a revista Galicia, dirixido isto, facendo isto, e a Academia Galega nomea correspondentes a Molinari, a Estévez e a Valentín Fernández, e Seoane non aparece en absoluto nesa relación, claro, doído, indudablemente, pola marxinación a que está sometido o seu propio país. Ali sí se conservaba un nacionalismo de masas, que era a herdanza de Castelao, que estaba viva. En Buenos Aires existía unha organización que era a descendente do Partido Galeguista, cambiado de nome, que era a Irmandade Galega, que se manteña. E existía, pois, o Consello de Galiza,
tamén fundado por Castelao, cos diputados da legalidade republicana, que xa foran morrendo, pero seguía existindo o Consello de Galiza presidido por don Antón Alonso Ríos. Entón, esta é a xente, este é un medio en que se produce a iniciativa dos Xogos Florales, ese gran movimento cultural que foi os Xogos Florales de idioma galego, convértense tamén nun elemento que actúa dentro dun proceso de masas moi considerable. Por lo tanto, hai unha necesidade de manifestarse con aquilo que nós temos de máis genuíno, que é o idioma. Non se podería entender a cultura galega moderna sen ese esforzo modernizador. Por un lado, un esforzo de resistencia nun momento en que Galiza non se podía desenvolver unha cultura normalizada nin de lonxe, non? E por outro lado tamén de ser unha cultura non choída, non metida en si mesma, non? Senón unha cultura aberta, universal, é dicir, non unha cultura que non cae no enxebrismo, sino que quere proxectar unha identidade moi profunda na obra de Luis Xoane, na obra de Lorenzo Varela, na obra de outros escritores e artistas galegos que viven naquele momento na Argentina. Se ve perfectamente esa vontade, non? de construcción dunha cultura galega que preserve os valores de identidade, pero que ao mesmo tempo sexa aberta, universal. En el año 1970, cuando el Instituto Argentino de Cultura Gallega se hace cargo de la dirección de Ediciones Galicia y publica ciertos títulos, entre ellos Conferencias en Col de Castelao o Jornaleiro, Sempre en Galiza, títulos que también, bueno, fueron creados aquí en la institución por parte del instituto. Y a su vez tenemos los libros, que es el tomo 1 y tomo 2 de los gallegos en la Argentina, de Antonio Vilanova Rodríguez, que es un libro de referencia. Publiquei no 73 Los Gallegos y Buenos Aires, que pasa por ser o primeiro que moveu a cousa desto, como libro inteiro. Ali minto todas as veces que necesito, digo todas as cosas que considero que poden dar interés a xente de Buenos Aires, porque eu apuntaba a un río platense típico, había que collelo. Así que o libro está cheo de cousas que me mostran cada tanto, eu digo que non me mostren, que eu conozco o defecto de todo. A tampa fixoa Seoane, e o libro está dedicado a miña nai, con estas verbas. A miña nai galega que emigrou para me facer porteña. O interese da colectividade galega nas publicacións dos anos 40, 50, 60 que fixeron os centros provinciais cada vez é máis grande, porque penso que houbo durante un grande tempo un descoñecemento sobre estas publicacións e todo o traballo realizado en Bos Aires, mas nos últimos anos vense facendo un traballo de recuperación, de memoria histórica e de difusión destas obras, das obras e da vida destes autores e autoras intelectuais, e grazas a esta difusión e a dinamización cultural que facemos as bibliotecas e grupos de lectores e lectoras en Bos Aires, pois cada vez máis a xente ten gana de achegarse a estas obras, de lelas, de consultalas, incluso de recuperalas, porque tamén temos nas nosas bibliotecas e arquivos todavía material inédito, xa non digo por descubrir, pero sí por difundir e por facelo chegar a poboación, tanto de Galicia como de Bos Aires. Os mozos e mozas achéganse sempre a través da nosa lingua a grande produción bibliográfica de comezos do século XX. Coñecen as grandes empresas editoriais fundadas por galegos, MC, Edicións Galicia, Citania, Botella al Mar, e fano a través dos textos que nesta beira se produciron e que permitiron sobrevivir a nosa cultura cando na outra beira as dificultades coutaban a liberdade. O alumnado lea Manuel Antonio e aprende que de 4 a 4 foi editado tamén en Bos Aires. Sabe que a historia de Galicia foi posible grazas á xenerosidade de don Manuel Puente
percibe a transcendencia dos xogos florais do idioma galego de 1968 e incluso desenvolve iniciativas internas para recrealos mediante concursos literarios, lê fragmentos da Esmorga, de Memorias dun neno labrego, aprende nas clases artísticas con Luis Seoane e Isaac Díaz Pardo, recreando deseños e sorprendéndose. En definitiva, tratamos de fundamentar o noso quefacer nese alicerce pretérito para construir un bo presente e fundamentalmente proxectar un vizoso futuro. Para nós, en Buenos Aires, para nós, en América, que estamos emigrados, o idioma era unha bandeira de loita. Era unha bandeira, un signo de identidade propia, de identidade persoal. Éramos nós porque sabíamos o idioma. E que todo pobo que non aporta o seu idioma, a súa literatura, o seu facer á cultura universal, acaba sendo parásito unha cultura allea. É que se queremos seguir sendo nós, Castelao decía, se ainda somos galegos é pola virtude do idioma. O discurso literario galego tivo continuidade a partir do ano 1936, cando quedara interrompido en Galicia. E iso debemoslo, evidentemente, pois os homes do exilio e moi concretamente a esa figura magnífica, extraordinaria que foi Luis Seoane. Os católicos dicen, se Deus me dá vida, eu digo, se Carlos Marx me dá vida, hei de volver a escribir un libro sobre Seoane, porque cada vez agrándase máis para min, e para máis xente, creo, a figura de Luis Seoane. É o gran intelectual do século XX de Galicia, non? É dicir, en toda a faceta que calquera que analices o que é un intelectual, un home con vocación de exercer, un home con vocación de futuro, un home emprendedor, un líder, en definitiva, e con capacidade de selo, sin duda, individualmente, Luis Seoane.